Benvidos, benvidas a unha nova conversa do Orgullo Galego. Esta conversa, como sabedes, é a segunda destas xornadas de Entroido, as cuartas xornadas de Entroido, xa na que, bueno, por unha parte intentamos descubrir novos entroidos, algúns en proceso de recuperación, outros consolidados, mas tamén contamos con diversas persoas nas que podemos analizar cuestións concretas do entroido, súas orixes, significado, bueno, cuestións moi diversas, non? O animalario presente nestas, etcétera. Sabedes que todas estas conversas, as anteriores xornadas, e estas tamén estarán subidas na nosa canle de YouTube, tamén en formato podcast no iVoox, no Spotify, e aí é onde, bueno, tedes todo disponible, aínda que vayamos anunciándoas nas redes sociais, pois comentar iso, non? Que quedan todas subidas nesta plataforma. Dos anos anteriores, pois, por facer un resumo moi rápido, porque sería imposible citar agora todas, temos os entroidos do Macizo Central, o entroido de Laza, o entroido de Xamede, os Merdeiros e Vigo, o entroido de Muros, as Madamas e Galáns, etcétera. O sea, hai moitísimas. E nestas xornadas, estas son a segunda sesión, a primeira tivémola a semana pasada, con Ismael, dos Currumiños e Mos, con ele estivemos falando un pouquiño pois dese proceso de recuperación que están a levar adiante en Mos, mas tamén nos arredores de Vigo, nas súas parroquias, onde están a traballar aí para recuperar unha figura semellante, bueno, a mesma figura que son os maruxos. Esta semana temos o seu entroido de Aguas Santas, con Manu do entroido de Aguas Santas e con Rafa Quintía, antropólogo que coñecedes todas e todos, e mañá estará connosco tamén Noa Sobrino de Laza para falar un pouquiño pois sobre muller, tradición e entroido, que tamén, bueno, é un tema moi interesante no que ela estivo traballando na súa tese de investigación. Nada máis, vamos darlles paso e vamos comezar con esta conversa. Como digo sempre, podedes deixar no chat pois as vosas reflexións, preguntas, comentarios, etcétera, e, bueno, intentaremos ir meténdoas todas. Vamos alá. Moi boas. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Que tal? Iballe comentar a Manu agora que ele é a súa primeira vez, pero ti, Rafa, xa
xa non sei cantas levas, pero hai algo positivo, e é que nesta época xa é o segundo ano que ves a Entroido recuperado por ano, casi, non? O ano pasado de Soutomaior, este ano este, se tes que vir Sí, unha a vez ao verdad, ano por isto, está moi ben, non, que se está dando esta dinámica no país, non, por parte de moitos colectivos, como donde está a Manu, de intentar recuperar, non, eses entroidos tradicionais que moitos deles, pois, desapareceron, non hai tanto, non? Entón, bueno, sí, a verdad que contento, pois, por poder participar neste tipo de proxectos, non, así de base de acción participativa. pois vamos a comezar un pouquiño, pois a idea é poder ir debullando un pouco como foi este proceso de recuperación, en que consiste o Entroido, os seus ritos, as súas figuras, etcétera, un pouco pois cando vais a ir, que días, etcétera. Entón, para ir comezando un pouco, teño nunha pregunta teño varias, non? E como xordeu a idea, pois, levar adiante, non, este proceso de recuperación, en que momento decidistes o paso? Estas dúas preguntas van para Manu e logo, para completar, para Rafa, bueno, para Rafa e para Manu, para os dous, como foi o contacto neste último ano coa xente, non? Entón, comezamos primeiro un pouco, pois, eso, como xordeu a idea en que momento decidistes dar adiante o paso de recuperar un Entroido? Bueno, pois a verdad que a idea xa levaba anos madurándose. Si somos claros, igual madurándose polo menos 10 anos, eu penso. Desde os primeiros contactos de algún de nós, dali da Guasantas, con outros entroidos, e desde o primeiro momento en que, a través deses contactos con eses entroidos, acudimos aos textos de fraguas, que tampouco, incluso ahora, bueno, despois do Día das Letras Galegas do 19, igual máis, por novas edicións, non son tan fáciles de acudir a eles. Entonces, a raíz deses textos, sí que de hai uns anos para cá empezaba a masticarse esa idea de ostras, nós temos isto aquí, por que ir a outros lados, por que non intentar recuperar eso? E sí que foi, pois, en varias conversas entre nós, un pouco entre varios, no? De, pois, sí, molaba facelo, había que, no? Pero quedaba así en condicionais. Ata que fai, xusto despois do Entroido do ano pasado, sí que nos puxemos un pouco en serio, así entre tres, e foi un pouco casi a miña moza que nos deu pa diante así un empurrón final e xa dixemos, mira, se facemos a asociación, se constituímos a asociación de xeito xa legal, con todo, con CIF, e abrimos todo, aí xa non hai volta atrás. Entonces, desde esa que foi así un proceso, bueno, bastante rápido, verdad, para ser a administración, e xa ao momento contactamos con Rafa para tentar dar os pasos firmes. Foi un pouco así. Entón, foi cousa de, sí, de un ano, ahora foi en febreiro, de que a idea xusto se materializou. Non, iba a dicir, antes dicirlle a Rafa un pouco eso, como foi, como viviu un pouco o proceso este último ano, quero dicir que sí que é certo que foi moi rápido, non? Quero dicir, dende que máis ou menos contactastes, que se levou, porque entendo que houve un traballo de campo previo, non? Ata agora, que vai haber Entroido, quero dicir, un proceso, non sei na experiencia de Rafa, se adoita ser tan rápido ou que, pero, bueno. Pois, mira, neste caso, ademais, xuntáronse a fame coas ganas de comer. É dicir, eles tiñan ganas de recuperar e nós, bueno, xa hai 15 anos, non? A veces falábamos cos compañeiros, neste caso da Sociedade Antropolóxica Galega, decíamos, joder, cos entroidos potentes, non? Que hai por aí, sempre se va a Ourense, non? Lugo, digo, en Pontevedra, o entroido que documentou Fraguas nos anos 30. Como non se intenta recuperar eso? E levamos anos falando de como non había unha iniciativa que ten que sair da propia xente, claro, senón non ten sentido, non? Claro. Entón, claro, cando Manu, non, os compañeiros se puxeron en contacto conmigo, dixen, ostras, que vamos para lá. E foi rápido, porque tamén hai que reconocer que o fixeron moi ben, non? Foron moi áxiles, non? Esa é a diferencia entre cando hai unha iniciativa que parte do tecido social da base ou da administración, que a administración sabemos que se move normalmente en tempos de carácter xeolóxico, non? Xa. Entón, eles rapidamente contactaron, fixemos un plan primeiro que hai que facer, non? De investigación de campo, de documentar pois todo
cantas persoas perduran, non? Na parroquia que lembren o Entroido hasta que desapareceu, porque temos o testemunho de Fraguas, logo poderemos falar del, pero é no ano 31. Temos unha foto fixa no final, non? Nos anos 30. Pero non sabemos que pasou ata a actualidade, na que sabemos que xa non existía e desapareceu. Entón, esa era a clave, non? Ver como foi evolucionando, como se foi desdibuixando e perdendo ese Entroido para contrastar o que recollera Fraguas no seu día e ver tamén algúns outros elementos da propia evolución do rito, non? E isto foi posible durante todo ese traballo de campo, non? Dende primavera e o verán, non? Durante varios meses, bastante intensivo, para entrevistar a canta persoa maior, non? O cual tivemos a sorte de que Aguas Santas, non sei se é o microclima, a alimentación ou tal, pero ten xente viva con moitos anos. E cando digo moitos anos, eu lembro que a primeira semana, verdad? Bueno, as 2 primeiras semanas que empezamos a entrevistar a xente, levábamos en 10 días 8 personas de máis de 90 e pico anos e hasta 101 anos, non? Entón, claro, iso era como acceder a unha biblioteca, xente que viviu en Entroido, non? Nos anos 40, nos anos 50, hasta comezos 60, hasta que desapareceu no ano 64. Entón, podemos ter toda esa foto, non? Ese proceso diacrónico de evolución e cambio de Entroido para poder mapear. A partir de aí, eles xa empezaron a moverse, non? Xa constituíron moi rápido a asociación, a unirse xente e xa empezamos a traballar, bueno, podemos explicarlo un pouco máis adiante, como foi o traballo de formación didáctico, pero foi rápido e efectivo hasta tal punto que hoxe en día están preparados con unha boa masa crítica de participantes e todo ben montado pues, para arrancar con todo o potencial que tiña esas momadas das que non falaba Fraga. E ademais coa conciencia esa previa, porque xusto comento como anécdota, hai un par de horas ou así, preguntei a él, home, e aproveitando isto, ti de que vas a ir? E tal, e me dixo, eso non se di, e tal, xa te enterarás o propio día. O sea, que hai a conciencia xa viña de antes. Están como esto, como noivos antes de casarse, xa levan meses así cos nervios, pero eso que ten que haber. Claro. Esa cousa no estómago, esa pasión, esa ansia por salir. Cando arranque o Entroido vai ser como cando abren as portas dun curro e saen as bestas todas ao monte. E un pouco neste proceso de recuperación, no contacto coa xente da zona, coa xente maior, un pouco como foi, quero dicir, a nivel, bueno, tanto un como o outro, non? Como foi ese contacto coa xente maior e, sobre todo, un pouco de se notastes, evidentemente, esa evolución entre o libro de Antón Fraguas ata que desapareceu, xa aí notastes xa cambios e un pouco eso, como foi o proceso, porque entendo que, claro, entrarlle unha persoa de primeiras, ir á súa casa, preguntarlle, supoño que ata que che conta hai todo un proceso tamén, non? Pois, mira, a nivel metodolóxico, cando se vai o traballo de campo, o traballo no gráfico, sempre é moi importante ter o que chamamos padriños, non? É dicir, xente do lugar que coñeza e que te facilite o acceso aos transmisores. Neste caso, como todos son dali e Manu, pois eso facilitaba, coñecían a xente, xa sabían que xente era de máis idade, que xente eran potenciais informadores de calidade. E, ademais, como o tema é un tema agradable, isto non é falar de temas que incluso poden ser tabú ou complexos, que teñen que ver coas crenzas máis íntimas, non? Senón que falar dunha festa que a xente o disfrutaba en todos os lugares que vas do país, a xente lembra o Entroido como algo divertido, maravilloso, a non ser que lle collera de neno, entón, lembrano como algo terrorífico, porque os nenos sempre tiveron medo destas cousas. Entón foi bastante natural, conversa natural na casa da xente, sentados tranquilamente e a parolar, pois, incluso horas, non? É un tema agradable que leva a recordar a xente maior eses momentos, non? De diversión e de como era a sociedade, porque a través de falar do Entroido nos permite de forma transversal tamén entender como era a sociedade pois, desta xente pois, cando eran mozos e mozas, non? Entón, nese aspecto non houbo
problema e foi fácil e foi doado atopar xente maior que nos quixese contar pois, as súas vivencias e compartir con nós pois, todas estas esas lembranzas dos seus entroidos, non? E nos permitiu isto reconstruir o que logo explicaremos como foi cambiando, non? Tamén, no vosso caso, Manu, vos entendo que, como comentabas antes, non? Ou seja, unha vez decidistes tirar para adiante, entendo que todo isto organizástelo baixo a asociación que tedes a día de hoxe, non? E claro, como eu digo sempre, un pouco como funciona a asociación e, sobre todo, o entroido, claro, para facelo hai que ter xente, non? Entón, como foi ese proceso? Foise incorporando xente? Segue incorporarse xente? Como está sendo todo isto? Sí, vale. A ver, para facer o entroido fan falta varias cousas. O primeiro ter o entroido e o segundo ter a xente un pouco, non? E temos esa sorte de que, jolín, tiñamos o entroido, temos o entroido, e a xente máis ou menos xa a tiñamos. Por eso eu estábamos, cando formamos a asociación, nese sentido bastante tranquilos, porque si ben é certo que a asociación inicialmente a fundamos 3, ahora somos 4 na directiva, por así decirlo, organizativa, así un pouco levando todo, pero xa hai un tecido, é dicir, eu, por exemplo, por causa dos meus pais que viñeron para Pontevedra, nací en Pontevedra, son de Pontevedra, pero temos ese arraigo coa aldea, con Aguas Santas, semanalmente, vamos, é dicir, estamos ali sempre, todo o verán e todo o inverno, todas as semanas. Entonces, é dicir, estamos ali. Entonces, temos a gran sorte de que, como a nós, aparte de que algúns que viven ali todo o ano, como a nós, hai un grupo bastante nutrido de xente que non só na parroquia de Aguas Santas, sino porque, claro, nós tomamos a iniciativa de recuperar o entroido de Aguas Santas, pero o entroido que fala Fraguase de Cotobade. Entonces, de toda esa rapaceada, ou, bueno, na rapaceada, xa da treintena por aí, xa contamos con ese grupo de facer, xa de estar todo o verán xuntos e desde cativos. Entonces, nese sentido, eu sabía que con ese núcleo duro, forte, de primeiras, despois só era intentar, pois, os máis reticentes, a xente un pouco de mediana idade ou que tal, pois que se sumaran ou que se foran sumando. E tamén eu digo que xogamos a carta do primeiro ano, que o primeiro ano con sair, é dicir, nunca vai ser fracaso, é dicir, recuperalo e salir xa é un logro increíble, e despois é xogar a carta de presentación de, mira, aquí estamos, gracias a Dios estamos no 2025 e hai os altavoces das redes sociales e da prensa e todo isto que, bueno, pois sí que acelera un pouco e a xente sí que te pode coñecer máis rapidamente. Entón, eu creo que sí que vai haber xente. E somos xente. Claro, e como, quero dicir, como está sendo un pouco pois a recepción da xente da zona a hora de levar adiante esta iniciativa? Bueno, foi mudando un pouco desde o comezo que a xente non tiña moi claro tampouco que íbamos facer. É certo que, a ver, é difícil transmitilo, é dicir, ao final por redes ibas poñendo cousas, pero a xente pensaba, a principio algún pensaba que era un entroido de carnaval de verán, logo que se só era para un ano. Entón, pouco a pouco a xente, ahora como xa veu todo, as fotos dos traxes que sacamos, os cartéis, toda a información, a xente ahora xa está, bueno, creo que hai poucos que non saiban que existimos, por así dicirlo, que ao principio tal. Sempre, como en todos lados, hai algún que ten a súa neura e que, bueno, pois non lle gusta ou non creo, bueno, pero bueno, como digo eu, para eles habrá un par de coplas no sermón. E se non, sempre estará tempo de levar tamén unhas variadas aí, pero tamén. E tamén, entrando un pouco no que falábamos antes de Antón Fraguas, non? Eso, ten esa particularidade, non? De que o deixou recollido, pero eu entendo que isto tamén facilitou o proceso, ou non, ou tamén, quero dicir, axudou en cuanto a poder ver como foi evolucionando ao longo dos anos, non? Dende que eu deixou documentado. E xa enlazo preguntando para xente que non coñecemos. Quero dicir, o entroido de Aguas Santas é distinto de outras parroquias de Cotobade ou máis ou menos era o mesmo todo? Bueno, lancei varias preguntas. Podes contestar ambos, Rafa? Eu se quero este contexto a parte primeira, non? De como cal foi a utilidade do texto de Fraguas, non? Pois o texto de Fraguas nos permite, como decíamos, ter esa foto fixa de como era entroido nun momento e a partir de aí
poder tamén preguntar non a cegas, sino sabendo o que había, para intentar traballar, non, a memoria colectiva e a memoria das persoas, porque a veces, obviamente, vaise perdendo, a memoria tamén é subjetiva, entón, ti sabendo que existe, é máis fácil de que detectes, non, do que te están falando, ainda que non lembren o nome, ainda que non teñen moi claro como era o proceso, sabes de que, por exemplo, que figura te están falando, non? E entón, eso nos permitía tamén poder reconstruir, non, os traxes contrastando co que nos contaba a xente, co cual foi unha ferramenta maravillosa. Ademais, nos permite ver como foi evoluindo, non, desfacéndose e que elementos foron máis significativos e máis importantes para a xente e por eso os conservaron, non? Por exemplo, o que decía Manu, non? Do tema do sermón. Eso quedou grabado a lume na memoria da xente, porque forma parte dos ritos de clausura, forma parte, logo se queres explicamos os ritos, non? Pero forma parte tamén desas ritualidades de teatralidade, de sátira, por lo tanto é o momento do espectáculo, non? O momento que máis xente aglutina, xente de fora, non? O momento de rirse. Entón, todas as mozas, hoxe de 90 e pico anos, ou de 101 anos, que naquel tempo pois, eran mozas solteiras e tiñan mozo, ou se falaban con alguén, saían no sermón. E todas lembran as coplas que lle dedicaron a elas de mozas, non? Tamén lembran figuras icónicas como os lanceros, claro, a cabalo, eso lembran tamén como dous tipos de figuras diferentes que son as madamitas, non? E as vellas, que as dúas van, digamos, nesa categoría de bonito, foronse un pouco diluindo no tempo hasta chegar a ser indiferenciables, porque as dúas iban de bonito, entón a xente lembraba, non, estas mulleres con pamelas, con adornos, pero xa igual non chegaba a diferenciar cal era unha bella dunha madamita, pero sí había xente que lembraba os nomes, por suposto, de madamita, de madamito, de bella, lembraban o comportamento de moitos destes seres, algúns ritos que Fraguas non desenvolve tanto, como o tema da corrida do galo, o sea, nos permitiu incluso ampliar a información e, como digo, ver como xa no ano 64, cando desapareceu, esas categorías de personaxes que estaban moi claras cando Fraguas as documenta, xa aparecen máis misturadas en canto a súa estética e as súas funcións, non? Xa aparecen máis desdibuixadas. No teu caso, Manu, o entroido de Augas Santas, quer dicir, ten unha particularidade respecto a outras parroquias, outros lugares, ou realmente en Cotobade era todo o mesmo? A ver, hai que separar un pouco entre o que di Fraguas e o que decía a xente. A xente, como sempre, neste caso, igual, si que non iban tan desencaminados, sempre chaban decir que a nosa festa era mellor, a nosa entroido era mellor, que viña todo o mundo. Despois falando e comprobando, porque incluso tocamos xente de parroquias aledañas, pois sí que parece que Fraguas fai, porque o texto original do ano 30, que se chama o entroido de Cotobade, o entroido nas terras do sur de Cotobade, fai moita referencia á parroquia de Augas Santas, constantemente. Así como a outras non tanto, Valongo tamén, que limita. Entón, falamos con xente da parroquia de Loureiro e de Carballedo e que, incluso, como estamos no límite dos concellos da Lama e Ponte Caldelas, que viña moita xente deses concellos, é dicir, e sobre todo no momento do sermón, que era o martes, como dixo Rafa, que era o rito por antonomasia, todo o mundo se lembraba de que viña moita xente. Entonces, particularidades, fai pequenas referencias, Fraguas ou a xente nos dicía eso, que había moita xente e que pois que xusto no de Augas Santas viran era onde máis madamitos había, que había máis parellas que noutros lados, ou, por exemplo, o sermón, que fala así... sí que é certo que só se refiere á parroquia de Augas Santas, non sermón, porque se refiere ao lugar de famelga que se facía primeiro, a finais do 19, principios do 20, que é parroquia de Augas Santas, e logo temos todas as entrevistas que fixeron, todas nos dixeron do sermón que era ali onde é agora a Alameda de Augas Santas, unha casa que é ali no cruce que hai hacia Ponte Caldelas e a Lama e que era ali. Entonces,
non sei se é o máis emblemático ou tal, pero sí que dentro de Cotobade ainda temos ese bagaxe, ese acervo de poder decir, ostras, pois sí que todo o mundo nos decía, incluso non só aquí na parroquia, que era moi importante, que había un montón de xente. Non só na propia parroquia, non? Ainda que Fraguas fala dos entroidos de Cotobade, hai que entender que nos anos 30 habería entroidos en todas as parroquias, porque moitas delas desapareceron nos anos 70 e 80 en todas as parroquias de todo o país. Si fai fincapé tamén na importancia, non, do de Augas Santas, citando que tamén noutros sitios había personaxes similares, pero si fai fincapé en que era un dos entroidos que máis xente aglutinaba. Eso é moi habitual en moitos lugares. Eu lembro cando estive facendo traballo de campo tamén na Terra Chá, en Xermade, Vilalba, pois había unha parroquia que ese entroido aglutinaba precisamente porque facían un sermón, facían estes oficios, non? Un pouco un espectáculo máis de cara ao público, aglutinaban xente. E nos concellos limítrofes le recordan tamén o entroido de Augas Santas. E máis, a xente lembra perfectamente como era o ritual de anuncio do entroido por parte dos lanceros, como saían da parroquia, iban a barrios e outros lugares, outras parroquias veciñas a anunciar, por lo tanto era algo importante para traer xente, incluso esos ritos de reafirmación dos límites da comunidade, como os lanceros iban a esperar a xente que viña de fora da parroquia, de fora do concello, as pontes, non? Porque hai varios ríos, non? As pontes que facían un pouco de fronteira dese territorio. Entón, era unha festa que aglutinaba e de referencia en toda a comarca. A parte da riqueza de personaxes e de ritos, non? Solo por apuntar outra cousa, Borxa, quizás tamén ten que ver, a ver, Fraguas aí non fai referencia a eso porque o estudio sobre o entroido, eu penso que daquela era das parroquias máis poboadas. Augas Santas sempre tuvo un papel bastante importante, inda que agora esa é a parte pois máis despoboada do concello, e Tenorio, e Sanxurxo e tal. Eu creo que eso, que era das máis poboadas e as máis importantes. Bueno, a Virxe da Augas Santas é a patrona do concello tamén, entonces un pouco, creo que por importancia así daquela época, non? Cales foron, quer dicir, tedes documentado o ano ou a década na que comezou a desaparecer? Pregunto isto e un pouco os motivos que supoño que serán semellantes a outros, non? Que será a emigración, bueno, en algúns sitios falase pois da represión e tal, pero principalmente a emigración. Quer dicir, non sei se foron estes os motivos. Sí, casi pola testemunha da xente, independientemente que poda haber algún ano que saíra alguén, pero o entroido con esa estructura, sermóns e todo isto, polos testemunhos orais da xente, que é o único documento que temos, sabemos que chegou con esa forma máis ou menos íntegra ata o ano 64, é o que lembran. A partir de aí xa non temos máis testemunhos, non? Co cual coincide tamén con uns dos booms grandes de migración, tanto interna no país, de cara aos polos máis industrializados que se iban desenvolvendo, sobre todo na costa, cidades, Vigo, Coruña e demais, como dentro de propia España ou a Suiza, Alemania. O sea, a migración foi o factor fundamental de pérdida dos entroidos, sobre todo os que aínda estaban vivos nos anos 60 e 70, non? O entroido é unha festa de mozos e mozas, unha festa comunitaria e participativa. Se non hai mocidade, non hai quen organice. Isto non quita que noutros momentos do entroido non participe xente maior, menos, ou que non haxa momento tamén para o espectáculo, para os de fora, non? Como pasa cos sermóns ou cos oficios e demais. Pero a emigración, o despoboamento do rural, o cambio do propio modelo socioeconómico rural galego cara a unha sociedade máis industrializada, máis urbanizada, donde pasamos de ser sociedades agrarias de carácter pronatalista a ser sociedades máis urbanas industrializadas, donde non se fomenta ter familias extendidas, tamén fixo que disminuíra moito o número de xente, non? Cando falas cos vellos, dinche que antes en cada casa había 6 ou 7 mozos. Claro, era o normal, non? Porque facía falta, non? Para traballar o campo, as casas eran grandes. Entre a emigración e ese cambio de modelo, pois foron quedando baleiras as aldeas, as parroquias, e xa non había xente pois para
para a mocidade. Por eso moi interesante, moi de valorar a iniciativa da Asociación de Entroido de Aguas Santas, de Manu e seus compañeros e compañeras, porque son xente vinculada ao territorio, porque veñen dali, e ainda que algún naceron na cidade, iban á aldea, non? Pues nas vacacións, no fin de semana, non perderon ese nexo identitario de considerar que esas tradicións da súa propia parroquia forman parte tamén da súa identidade e querer recuperarla, non? Por iso é importante que se xuntaran tantos mozos, non? Nun sitio onde xa non había xente, xa. E tamén entrando xa un pouquiño, pois eso, a xente que nos está a ver que diga, bueno, pero en que consiste o Entroido de Aguas Santas, cal é a súa estrutura, que días, que ritos hai, vamos entrar tamén ás figuras e poremos aí algunhas fotos. Entón, eso, pois, para comezar dende cero, cal é a estrutura, que días hai, que se fai, etcétera. Comento eu. Dalle Sí, aí. vale. A ver, nós falando coa xente e creo que no texto tamén ven, sí. Bueno, vimos que vale, están aí os carteles. Nós decidimos salir eso, sábado e domingo. Sábado 1 este ano, domingo 2. Sabemos que o día grande, como en moitos sitios de Galicia, ou prácticamente porque o día grande, é dicir, o día do sermón e todo, era o martes. É dicir, eu creo que facíanos moita referencia a xente o sábado tamén, pero sobre todo o domingo e o martes. O lunes igual non tanto. Pero, bueno, non quere dicir que non houbera. Entón, nós por comodidade ou por, claro, de primeiras vamos a meter un entroido martes a xente, pois... Entonces escollimos sábado e domingo. Un pouco si pos noutro cartel no que está a programación, vese, bueno, non sei se se le ven, pero o que a nosa idea, para non ceñirnos só ao núcleo ali de Aguas Santas, pois decidimos movernos desde Famelga, que é outro núcleo importante da parroquia, bastante poboado tamén, con bastante xente, e movernos de aí a Aguas Santas percorrendo os diferentes lugares da parroquia, que aí non veño, pero poremos máis adiante. Estamos aí en dúbidas aínda se camiñando un outro medio e tal, pero bueno, xa iremos anunciando. Entonces, vamos ir polas casas, non? Correndo o entroido, que era o que se facía, non? Como, bueno, o famoso rito de cuestación, de ir polas casas, pedindo e tal, e tamén levándolle o entroido a esa xente maior que nos axudou a recuperarlo, ainda que por desgracia, por exemplo, dúas das informantes xa faleceron desde que falamos con elas. E nada, a nosa idea é eso, percorrer, non só ceñimos aí, percorrer un pouco a parroquia, rematar o sábado ali cun picoteo, unha cena, bueno, unha foliada, aí pusemos serán, bueno, os eruditos igual se... Foliada, bueno, festa con música tradicional, foliada libre despois, e nada, é un pouco así o sábado. E logo domingo, un pouco esquema parecido, pero ese pasarrúas, ese percorrido, máis ben solo pola aldea, por Aguas Santas, polo pobo en sí, percorrendo primeiro a parte de arriba, porque estamos nun vale un pouco así, pero bueno, pola parte de arriba pola mañá, e logo a nosa idea é meter a corrida do galo, como ves aí, que sí que é o que tenga o mellor máis que explicar con respecto a que alguén lee eso e tampouco o mellor o pilla, e a nosa idea é un pouco... bueno, a nosa corrida do galo era que xa o galo colgado morto, colgábano de diferentes sitios eran, pero entre, por exemplo, temos a constancia de que fora en Famelga, bueno, no, perdón, tamén temos constancia que recollimos con algunha informante de que sí, que soltaban o galo vivo e despois atrapábano, matábano e colgábano e ali xogando como se fora, bueno, unha piñata, non? Que a batelo cun pau cos ollos pechados e despois o cociñaban e o comían con arroz. Entón, a nosa idea, lógicamente non se pode facer eso, é que un de nós vai vestido de galo e os máis pequenos tamén incorporando outra cousa que fai referencia a fraguas, pero que a xente non recordaba porque sigue certo que xa el di no ano 30 que se perdera, que son os cichotos, que son como unhas xeringas de cana, feitas de cana para botar agua,
Entón, enfocado en máis rapaces, pois vamos a intentar que en vez de coller e matar o galo ou tirarlle pedras, pois que o mollen cos tichotos e cando xa o atrapen, pois temos unhas piñatas de galo e intentar que as rompan os máis cativos. Eso sería antes de comer. Logo, a comida, que Fraguas tamén fai un apartado bastante extenso no artigo sobre a comida referente ao entroido e como non pode faltar o porco e o cocido ou o lacón, pero despois fai referencia tamén a cousas típicas da zona ou desa comarca, como é o petote e a vincha. Nos este ano, como estamos a todos, non nos vai dar tempo a hipermaquear aí unha comida ultra tal, pero sí, vamos meter o petote como entrante e logo pois lacón con grelos, chourizo, bataca e, como non, as filloas de postre. E logo de comer vai ser un pouco como era antes, que a dinámica se movía, que nos decía todo o mundo ali en torno ao que é agora a Alameda, que daquela cando xusto se perdeu o entroido xuntaran unhas fincas entre veciños para facer a Alameda, pero bueno, era ali onde estaba o bar, onde estaba onde se facía o sermón, movernos por ali e pola parte baixa da aldea, polo lugar de Boliñas que se chama, e facer un pouco as parodias, que tamén veñen recollidas, a ver se metemos algunha parodia este ano tamén. E despois sería clausurar co sermón e a queima do entroido, que tamén temos a referencia de que había eses mecos que hai por aí, os muñecos, como se quera chamar, de palla, que levaban os rapaces tamén o movían por aí, despois o queimaban e tal, entonces clausuraremos con ese sermón e coa queima do entroido domingo pola tardiña noite, bueno. Esa é un pouco a... Bueno, non sei se queres comentar ti algo, Rafa. Sí, moi breve. Que a nivel estratégico está moi ben o que decidiron, porque se ven, digamos, que o calendario festivo que temos documentado no traballo campo abarcaba pois eses 4 días grandes do entroido, sábado, domingo, luns e martes, había 3 días máis significativos, non? O sábado, o domingo e o martes. Claro, cando emprendes unha iniciativa non de recuperación, un entroido que leva morto pois 60 anos, que non hai moita mocidade, que hai que recuperar tamén ese pulso social, sempre hai certo escepticismo, a veces é mellor igual optar por unha estrategia un pouco máis de mínimos de concentrar todo, digamos, en 2 días e que eso saia para diante e colla músculo para progresivamente ir ampliando e recuperando incluso algúns ritos que temos documentados que non se poden poner en marcha este ano porque non xa bastante se fai, que intentar abarcar todo e que non haxa, digamos, masa de participantes para abordalo. E digo de participantes, non de espectadores, porque hai que entender que o entroido é para eles. O entroido é para a xente que o fai. Si ben, hai ritos que son máis, digamos, para o disfrute da mocidade, como ir correr o entroido, o sábado, o domingo, non? Ou a corrida do galo, que se facía tamén, que documentamos na tradición, na memoria da xente, non? E logo sempre hai outra parte que é máis, digamos, como para toda a comunidade os de fora, que esos oficios, esos sermóns, ou a queima do entroido, que tamén documentamos no traballo de campo, non? O sea que o traballo de campo nos permitiu documentar moito máis ritos. Entón, claro, para que o entroido se manteña vivo fai falta xente. Igual non todo o mundo pode participar os 4 días. Hai 70 anos o entroido era sagrado e non se traballaba, e se acabou, e a xente traballaba no campo e se podía permitir, non? Digamos, compaxinar, non? Hoxe en día, pois, é máis complexo, pero creo que é unha boa estrategia para logo poder ir pouco a pouco incorporando outras cousas e incrementando ese calendario ritual hasta poder abarcar pois, todos os días, ¿no? que se facía. Están comentando por aquí, está o chat bastante activo, comenta agora Pinto, este vai ser o segundo mellor entroido de toda a provincia, seguro que para el o primeiro é o dos merdeiros, seguramente, pero sí, bueno, sí. Vamos a ver que comenta. Vamos a entrar moi rapidamente, vou poñer aquí unha serie de fotografías de algunhas das figuras do vosso entroido e se nos podes explicar pois eso brevemente un pouco quen son, que papel teñen, eso, cal é o seu rito, a vestimenta, etcétera, non?
Vamos alternando ou como facemos? Sí, veña, Sí, vale. veña, dalle tú mano primeiro a esta e logo Rafa, Veña. seguinte. Pois nada, esta é a figura, como decía antes un pouco Rafa, a figura, bueno, máis icónica. Por poñer en contexto tamén, moitas veces cando íbamos por aí ou nos preguntaba a xente, e isto falamos con Rafa, ¿no? E ele tamén nos fixo referencias a outra xente, de, estáis recuperando el entroido, e cual é vuestra figura, ou cual é vuestra máscara? E eu, mira, por sorte, eu creo, por sorte, e ahora veremos, temos varias e non hai unha que vaya por riba de outra ou que faga algo espectacular de que tal. Pero si ben é certo que, como todo o mundo lembraba, e por ir a cabalo e por ser a figura de apertura, pois o lancero pode ser a principal. De feito, escollémola para o logo da asociación e, bueno, un pouco imaxe e tal. Entón, este é o lanceiro, bueno. Bastante ben recollido no de Fraguas e, como dixemos, todo o mundo, penso que todo o mundo que co que falamos os lembraba. Nada, consiste nunha persona a cabalo, sí que sempre fan referencia como que non eran tampouco tantos, Nos este ano van a salir 2, pero entre 2, 3, 5. Entón, a función principal o rito é de anunciar o entroido. De anunciar o entroido, como decía Rafa, previamente, que sí que este ano eso nós non o vamos facer porque por logística xa non tal, pero sí que previamente, o mellor, o día antes ou as semanas antes iba por outros lugares da parroquia ou de outros concellos anunciando que iba a haber entroido, e despois, no propio percorrido, iba diante da comitiva da momada, que logo explicaremos o que é o famoso término da momada, que moita xente pregunta tamén por redes, e anunciando que a chegada da comitiva, no? con cornos, facendo sonar eses cornos. Entonces, iba cunha lanza, daí o de lancero, cunha bandeira calquera que sexa, de entidades deportivas, incluso o que sexa. E logo iba ben vestido. É bastante aberto a forma de que vaya vestido ou as cousas que pode levar. Sí que sempre, e iso é importante e para esta figura e para todas, van coa cara tapada. Entón, claro, se queríamos meter unha máscara ou antifaz, tiña que levar a boca libre para poder facer sonar a corno. Entonces, van coa cara tapada e logo van pois, con traxes, como é unha figura que dá reminiscencias de algo militar ou de algo, sí, de esa época así, máis decimonónica, entonces sí que vai con atavíos ou jarreteras así rechamantes, eses cordóns militares, bueno, metemos unha serie de cousas. E logo, na medida posible, tamén o cabalo engalanado, pois nesas fotos que fixemos vai con a colcha, incluso collares de axóuxeres ou algunha mimosa tamén que temos constancia de que levaban na cabeza, etc. Entón, é unha figura de apertura que vai eso, anunciando o entroido, tanto previamente como nos días do entroido, vai a cabalo diante, anunciando, por exemplo, van dun lugar a outro e anuncia que vai chegar esa momada. E despois regresa para recoller a momada e xa entrar xuntos de novo a ese lugar. Un pouco sería eso. Non sei se me esquezo de algo. Vale, vamos a darlle aí. Ahora este tocaría ya a Rafa. A ver, sí, creo que se ve ben. Son as muradanas. Hai que facer un matiz respecto ao que dixo, facer fincapé no que dixo Manuel, non? Temos unha obsesión, e eu non me canso de repetirlo moitas veces, a xente plantexa as recuperacións do entroido e vamos recuperar unha máscara. Bueno, como vayas con esa mentalidade, vas mal, porque non ten ningún sentido recuperar unha máscara, hai que recuperar o entroido, o rito, porque pode ser que non haxa unha máscara significativa, e iso non lle quita, nin lle dá máis valor ter unha máscara significativa. O importante é o rito, cos diferentes funcións e roles de cada un dos membros desta comitiva, dese bando, desa momada, no caso de Augas Santas, que van correndo entroido para a parroquia. No caso de Augas Santas, temos a sorte de que eses roles, non, arquetípicos que se repiten en todas as mascaradas, en todos os entroidos de Europa, están tamén correspondidos cunha estética que tamén é similar a figuras que existen noutros entroidos. Pero aquí temos toda esa gran riqueza, todos xuntos. Por eso é moi importante, e aí estiveron moi acertados tamén na idea, non, que barallamos, de que hai que recuperar todas. Porque o rito, a importancia do rito son todos. Porque cada un ten un rol e cada un ten unha función. De nada serviría recuperar o lancero e clonalo por 1000
e sacar 1000 lanceros. Eso non ten sentido, eso non é recuperar o entroido. Claro. Por desgracia, estáse dando eso. E como decía Manu, eran dous, porque o habitual deste tipo de figuras tan arquetípicas eran poucos, 2, 3, non eran 500 nin 600, de ninguna destas máscaras oficiantes había ese número en ningún lugar, non? Entón, outra destas personaxes que tamén adoitaban ser unha parella son as muradanas, que reciben o nome tamén dunha prenda do traxe tradicional galego, porque iban vestidas pois co traxe de paisano, de paisana que había, non? A xente non compraba disfraces, non podía gastar grandes cantidades en facer traxes, non? Como hoxe en día, entón, botaban mando que había por casa, pois eso, a chaqueta do servicio militar ou unha chaqueta militar, un traxe, máis ou menos feito, e con eso iban confeccionando. Por eso non hai unha estandarización absoluta das figuras, que iso é importante. O que se produce hoxe en día tampouco se producía. A tradición é colectiva e é sempre creativa. É innovación, adaptación en base aos recursos que hai e se traslada. Entón, que tiñan o traxe normal de faena e iban con eses traxes, obviamente, coa cara tapada. Con que? Con un pano, ¿no? Outros, pois, con outro tipo de carota que se podía facer cos recursos que había. E o curioso das muradanas é que o seu rol, ¿no? Tamén era un rol de interactuar coa xente, neste caso, botando a boa aventura, ¿no? Botando a boa aventura, facendo ese xogo de adivinar o futuro das persoas coas que interaccionaban, ou ir polas casas ou con que se iban atopando. É un atributo característico que levaban, típico, ¿no? da muller galega, pero tamén de algunhas figuras icónicas mitolóxicas, é que iba co fuso e a roca, non? Unha delas levaba o fuso e a roca, como era habitual nas mulleres, e iban en parella, na comitiva, pues, interactuando, non? Con esa forma de ir botando aventura coa xente, non? Incluso, bueno, agarrando, bailando, estas cousas. Temas moi interesantes o que comentades, están, de feito, dicindo aí polo chat, pasa ya moitos lugares que pretenden recuperar máscaras para ter un estandarte turístico e atraer xente, sen pretender recuperar o entroido en conxunto. Vamos a ver, que máis din por aquí. Vale, hai un par de preguntas que vamos a deixar para despois, entón pasamos agora contigo, Manu, con esta foto. Sí, vale, aquí temos, bueno, esta sesión de fotos fixémola eso, para ter unhas fotografías antes do entroido e tal, entonces é unha pequena representación, sobre todo no tocante a esta figura, que representan os oficios. Fraguas tamén se estende bastante e a xente tamén nos dixo bastante sobre os oficios, e aquí, bueno, pois están representados pois un médico e un carpinteiro, pero todo o mundo nos facía referencia aos paragüeiros, aos limpiabotas, incluso guardacivís, como non sempre figuras dos cegos, entonces aí un pouco cabe tal. Entonces é unha especie de, por así decirlo, parodia ao teatrillo constante, é dicir, a persona que vai do oficio pois ten que estar facendo ese xogo, non? De meterse coa xente e, según o seu oficio, facer o rol de, pois, coller unha coña e, pois, a ver que te vou escultar que son o médico, estás malito doute esta medicina e o mellor é tabasco, non sei. Entonces, claro, é un pouco aí os oficios máis ben, bueno, da época ou tal, é dicir, non vas a ir de, iba a decir de youtuber, non te sienta mal, Borxa, pero digo, non vas a ir de youtuber. Non me considero youtuber. No, sí, pero entendo que entón... Sí, pero digo, un oficio da época, vamos. Claro, entendo entón que esta foto na que saen estas figuras, quer dicir, poden ser cambiantes, non? O sea, o ano que ven poden ser outras, sí, decir, non é unha figura fixa, claro. Claro. De feito, é dicir, no entroido xa vai haber máis oficios, e cada ano poden salir eses outra vez ou outros, ou ese dá bastante xogo tamén ese apartado. Me preguntan aquí, lendo o libro, dá a sensación de que as muradanas eran como as mouras que tecían o tempo. Son a mesma figura, viva Entroido de Aguasantas. Bueno, a moura é unha figura mitolóxica, a muradana, o certo é que algúns personaxes dos entroidos en toda Europa son representacións arquetípicas de antigas deidades ou seres míticos. Pasa con algunha figura
da bella fiandeira, non? Ainda que neste caso as bellas son outra cousa, non? E é certo que o entroido como unha estrutura, como un rito que de alguna forma actualiza, trae ao presente en orixe unha estrutura mítica, poda conservar esas trazas, pero neste caso non temos documentado que o seu comportamento fose, non? O da Moura, aínda que eso que comenta é moi interesante, porque unha vai fiando, non? E a outra vai adivinhando o futuro. Por lo tanto, sí se pode facer unha interpretación desa clave simbólica, hermenéutica, porque pasa que neste caso non entramos a analizar eses significados, pero en orixe podería ter algún carácter simbólico tendo en conta o que fan e tendo en conta o que hai detrás do entroido. Vamos pasar, bueno, vou deixar unha pregunta para agora para o final, pero vamos pasar a esta última fotografía contigo, Manu. Pois estes son os vellos, o que lle chamaban os vellos. Decían que iban vestidos así, pois con colchas ou, sí, con colchas vellas que houbera pola casa, así vistosas, e son uns dos personaxes de, por así decir, de feo, tal, que van por aí, pois, armando caos e meténdose coa xente e non falaban prácticamente, só aturuxaban ou facían ruidos, e como máscara levan, que facía referencia Fraguas e tal, é unha pelica de coello e uns bigotes de crin de cabalo. E logo, de sombreiro, levan uns bimbios recubertos con papéis de cores, como se poden ver noutros entroidos tamén galegos, como en Manzaneda e así. E para bater na xente ou meterse coa xente, levan cinto con chocas tamén, importante, que hai un par de figuras que levan, e para meterse coa xente e facer ese xogo, pois levan ou varas, ou unha corda, ou como se ve aí unha escoba bella de xesta, en fin, son os falcatruáns da momada, son os que van armando un pouco o caos por aí. E son, bueno, sí. Interesante, esta figura é moi interesante porque, como decíamos, Fraguas ás veces é moi claro na descripción, ¿no?, de algúns elementos, pues, por exemplo, como era o gorro, como con un gorro de palla doblado nas 4 abas, ¿no?, hasta os centímetros de altura da estrutura de mimbre que logo vai recuberta, pero outras veces non é tan explícito. En cambio, o traballo campo nos permitiu identificar algúns dos elementos porque están na memoria colectiva da xente. Por exemplo, nos describe a eses lanceros con esas posibilidades de que podían ir con un pantalón azul máis de traxe, un pantalón branco, non? Pero non describe, por exemplo, como iba o cabalo, pero a xente sí lembra, non? E ademais, como sabemos que personaxes a cabalo están en todos os entroidos, e é un personaxe, digamos, que vai ben vestido, o cabalo sempre iba engalanado, non? E adobiado, e sempre co que hai, coas colchas. E digo que este personaxe é moi interesante porque, aparte de ser a típica máscara disruptora ou punitiva, máscara que traspasa os límites, que entra nas casas, non? Que fustiga, non? Os maestros do caos un pouco, non? Eses mestres do caos. Fraguas nos conta que os traxes estaban feitos coas colchas. Imagino que os que coñecedes un pouco o entroido viramos a cabeza unha personaxe típica do entroido que os traxes están feitos con colchas, que son os caretos portugueses. Claro, que había por casa de cores? Claro. Unha colcha, non? Que había por casa? As roupas brancas que iban por debaixo, por eso temos tantos traxes brancos, algún uniforme, porque todos os mozos iban ao servicio militar e na costa marina e utilizaban os traxes brancos despois para entroido, ou as roupas bellas, pelicas, ou usadas colchas. Entón, estes iban con colchas coloridas un pouco repetindo esa estrutura de traxe que vemos tamén nos caretos portugueses, non? Do norte de Portugal, de Azorín ou de Podencio, de onde sexa. Comentan por aquí, Buncock, como dixestes que se chamaba este, parécense os chanchos de Lanz, Navarra. Como se chamaban estas figuras? Sí, os vellos, non? Que é curioso porque neste entroido é tan rico en personaxes que incluso ás veces dúas personaxes se solapan, non? Como pode ser os vellos
e os maragatos, que teñen funcións moi similares, ¿no? Moi similares. Noutros sitios podería haber vellos ou maragatos, aquí están os dous con funcións moi similares, ainda que estéticamente son algo diferentes, pero sempre tamén con elementos arquetípicos, como no caso dos vellos, estes gorros con coloridos, non? Con esas papel picado neste caso, e nos maragatos cos gorros cónicos de fitas de colores que atopamos nos entroidos galegos ou Navarra e no Tirol, non? O mesmo tipo de gorro. Preguntan por aquí, boas, noraboa pola iniciativa. Eu quería saber, para os que imos ir o sábado, como vai ser o percorrido, para a xente que vai vir, saber por onde vai pasar a momada. Non o digas. Que? Non o digas. Sabía que iba a ser esa resposta. No, a ver, no cartel non tiña moito sentido poñer todo a mazacote ese aí, entón sí que poremos un pouco como o recorrido non é lineal, sobre todo pensando na xente maior que ven de fora, o recorrido é lineal, non circular, entonces, si alguén chega ao comezo, que xa pon o cartel que na Carballera de Famelga, e ao final tería que depender de nós ou de algún xeito para voltar a recoller o coche. Entón, pronto anunciaremos un pouco como o recorrido por se alguén nos colle de camiño, etc. Pero, basicamente, a parroquia tampouco é tan grande, vamos polos lugares da parroquia. Entón, xa pronto anunciaremos en redes. Perfecto. E tamén comentan, para os que imos ir de fora, que tipo de disfraz recomendan levar? Algo máis tradicional ou tamén valerían disfraces máis actuais? Un saúdo para Manu dun compa de baile. Vale. Sí, esa é unha pregunta. Eles non van disfrazados. Eles van vestidos. Van vestidos. Sí, xa sabe, a xente xa sabe. Queres ir de Batman ou Spiderman, entón van disfrazados. Claro, eso. Temos un dilema un pouco tamén na asociación de veñan uns amigos que veñan de oficio ou que veñan tal. A ver, ou que veñan de non sei que o día. Mira, dilla xente que veña como queira, que veña con rompas bellas de Mickey Mouse, de Donald Trump, o que sexa. Porque, claro, ao final, ainda nos vamos juntar ali 50 médicos, 50 profesores ou 50 oficios, tal. Entón, que cada un veña como queira. Eu teño ido a toda a vida a Ourense e de non ir de nada algún día ou de ir de calquera atrapallada, decir. O coller unha perruca e poñela na cabeza, xa está. Claro, se alguén se quere sentir mimetizado ou non quero manchar iconografía tradicional, pois ven con roupas bellas e tal. É o de menos, que entonces que veñan a disfrutar e respetando tamén o que hai e tal, e pouco máis, tampouco é tan importante eso. Tamén hai que diferenciar dúas cousiñas. Unha é ir correr o entroido onde van eles, os oficiantes, facendo as súas parodias. O que vaya, por exemplo, do oficio, o importante non é que vou vestido dun oficio, ou neste caso disfrazado dun oficio, senón que teño que executar, teño que facer ese oficio. Ese é o problema, que lle decía eu. Dille a teu colega que veña de carpinteiro, pero terá que carpintear, terá que darlle a xente o xogo, que el que veña tamén pode ir eu de... Entón, unha cousa é ir correr o entroido e outra cousa é logo o domingo que se van a xuntar ali para o sermón, entón ali haberá moita máis xente disfrazada e vestidos, eles, oficiando, e haberá toda esa interacción coa xente. Entón, igual se dá máis para a interacción o domingo que no percorrido que tes que ir detrás, a xente, me imagino, que tamén irán fotógrafos e tal, non? Pero hai esas dúas posibilidades, non? Entrando xa no final, sí que, bueno, quería preguntaros un pouco, pois, como valorades, no teu caso, Rafa, pero tamén no teu mano un pouco, porque, claro, vivimos un boom en canto a recuperacións en Entroido, entón, como esta será a experiencia, digamos, para vos? A ver, si te refieres a esta experiencia, para mí moi positiva. A esta, si te refieres a esta experiencia, moi positiva, non? A ver, é bo que se recuperen cousas. É bo que a xente empece a mirar hacia sí, hacia a súa cultura, hacia a súa identidade e quera, non, empoderarse nesto. Tamén é bo que salgan novas iniciativas. Os entroidos se inventaron en algún momento. Entón, tamén se poden crear entroidos novos, non ten nada malo. É máis, podes crear entroidos novos coas estruturas
coas estruturas de antes, non? Porque xa decíamos, non? O importante da tradición é ese armazón, esa forma, non? De facer as cousas, pero que ten que ser viva e adaptarse. Por exemplo, ten sentido repetir os versos do ano 30 no sermón? Non ten ningún sentido memorizar os versos do ano 30 e repetilos agora cando xa non existe esa xente, non ten igual sentido falar do ferreiro que xa non existe, porque a función do sermón é facer a crítica, a sátira do acontecido na comunidade durante todo o ano. Entón, para que a xente se sinta partícipe, para que teña esa función de sátira, de retranca, de xogo, ten que ser comprensible e ten que ser actualizado, non? Entón, facer versos novos non é ir contra a tradición, é manter a tradición. Outra cousa é que ti, en vez de facer o sermón, fagas, pois non sei, un botellón con reggaetón. Entón, eso xa non é a tradición. Pero a tradición, para manterse viva, adáptase, non? E a creatividade é a base. Entón, non caíamos tampouco nesa idea de matamos a tradición para conservala. Non poden matar a tradición. A tradición ten que ser viva. Entón, este proceso a mí me parece moi positivo porque se está facendo con coñecemento do que era, de como era, e con coñecemento do que queren facer para manter a esencia da tradición, pero dunha forma que sexa hoxe en día adaptada ás súas propias vivencias, non? Noutros proxectos que se están facendo, bueno, pois hai uns con máis rigor, outros con menos. O problema é non entender o que tes entre mans. Querer recuperar algo sin saber o que é. Se eu quero recuperar un serán, un fiadeiro, teño que saber o que é un fiadeiro. E saber cal é a diferencia entre un fiadeiro é un partido de voleibol. O sea, teño que telo claro, non? Entón, se quero recuperar o entroido, teño que saber que é o entroido, que é un rito, cal é o papel da comunidade e a partir de aí podo construir. E eu creo que a veces onde fallan algunhas iniciativas é non entender que o entroido é un rito comunitario participativo e que non é un espectáculo turístico, aínda que poda atraer turismo, pero non é o fin último convertirlo nun espectáculo turístico, senón que é unha vivencia para eles. E enganchando con isto, tamén quería preguntarvos pois que hai todos estes procesos de recuperación, non? Hai un debate tamén alrededor diso sobre o tema da masificación, un debate moi complexo. Eu no seu momento puiden participar no Museo Galego do Entroido. Hai pois cuestións como pois que dinamizan zonas moi deprimidas, pero a vez poden afectar o rito a masificación, os paquetes turísticos para ir a estes sitios. Quer dicir, vos o vos Entroido sei que é algo que está moi lonxe de chegar a iso, non? Porque é o primeiro ano que saídes, pero un pouco como vedes este tema e como o enfrentades, digamos, non? A ver, sí que é un tema que non se falou tanto, pero ahora, a medida que se achega e de que sabemos de xente que nos di pois vou eu e van tantos amigos, ou vamos ir desde aquí ou tal. Ostras, ao final tamén o primeiro ano e estamos un pouco a expectativa de a ver canta xente se suma. De feito, ainda hoxe estábamos contactando con empresas para conseguir uns baños portátiles para ali, para o domingo e tal, porque a Casa do Pueblo, bueno, é o que é, e tampouco queremos abusar do bar, que nos axuda e todo, e coa comida. Entón, claro, porque o problema noso cal é, con respecto a outros entroidos de Ourense que movín, por exemplo, que sei, a Xironda ou a Veiga, que claro, sí, somos o primeiro ano, pero que estamos a 20 minutos de Pontevedra e a 40 de Vigo, con a carretera que, bueno, ahora o último tramo están arreglando, pero ben, amplio aparcamento, como digo eu, entonces hai que andar con ollo. Nos este ano demoslle bastante bola eso, no tema redes, axuda co Rafa, co amigo Robert de la Torre, que nos fixo as fotos, que estamos a publicar. Roberto de la Torre, sí, hai que decirlo. Sí, claro. Bueno, as fotos que sacamos ahora, esas sí que eran nosas, pero e as que estamos poñendo en redes e compartindo con él, incluso a mostras e que hai na universidade. Notase que as que me pasaches, notase que non son de Robert. Eso xa, sí que se nota. Entonces, nada, claro, estamos dándolle como bastante bombo, que a mellor a xente di, ostres, pero esta xente quen é que parece que están aí movidos por todos. Entonces, claro, un pouco porque, jolín, é o primeiro ano, pois un pouco darse a coñecer e tal. Eu personalmente sí que teño algo de menos ese sentido, tanto este primeiro ano como outros, porque claro, basta que pase calquera carallada ali por o pueblo ou se ropa algo tal para que levemos a culpa. Entonces, a ver, é o que dis ti, non o vemos como con respecto a Laza ou esos entroidos que a verdad que
é un auténtico fastidio para eles, pero sí que é un tema que eu vexo complicada a solución. A solución que vexo é que, por exemplo, este ano en Laza vai haber pois 5 ou 10 ou 15 personas menos, que éramos nós os que arrastrábamos, que íbamos ali moitos anos, entonces, claro, a solución é que cada un vai ao seu árbol a luchar, como se di, vai á súa aldea e monte o seu, ou recupere o seu entroido, porque outra non... Hai logo por aí entroidos tamén pois que limitan, por exemplo, os xantares, poñen un límite para que non vaya moita xente. Bueno, hai cousas, pero supoño que é complicado. A pregunta tamén iba un pouco para Rafa, aínda que esperaba a resposta que deu Manu de que sempre di Rafa, non, de que cada un faga o seu entroido na súa zona, tamén é unha forma, non, de desmasificar. Claro, a ver, é interesante, todos queremos coñecer. Ao final, o entroido é un fenómeno cultural e igual que pode gustar calquer elemento patrimonial e vas a ver un castro a outra parroquia, pois é importante que a xente vexa, coñece, valore. Pero hai un punto de equilibrio moi delicado entre que a xente poda ir e coñecer hasta pasar ese punto en que tanta afluencia de público influye no propio rito e o acaba transformando e degradando, non? Entón, hai lugares onde está pasando eso, non? Se está xa chegando a tal punto que xa deixa de ser un rito comunitario participativo para ser casi un macro espectáculo global, non? E iso, ao final, acaba en detrimento, acaba perxudicando a propia comunidade local que ve que a súa tradición pois está vendo alterada o seu propio espacio vital, non? Entón, se está notando, hai xente que está facendo solucións moi interesantes, é dicir, bueno, non podemos loitar igual contra toda esta afluencia porque xa o noso entroido colle unha dimensión pública ou é festa de interés turístico, pero sí podemos reservar espazos ou momentos para nós, para seguir vivindo de forma máis íntima, non? Entón, anunciando determinados días, pero outros non anunciando, saindo nos días previos, porque entendamos que en Galiza, dende os fin de semana despois de Reis, xa é entroido. Antes son mascaradas invernais, pero xa empezan a ser os entroidos, non? Ou limitando, por exemplo, determinados ritos dentro de todo o entroido, pois eso, a comida comunitaria, os ritos de comensalidade teñen unha función de reforzar o tecido social, non? Desa veciñanza. Se ao final, en vez de haber 100 veciños, hai 10 do pueblo e 2000 de fora, non vas a tecer reforzar, non, esa comunidade e este tecido social con xente que sobe unha vez ao ano ou nunca máis, non? Entón, están limitando pois que esa comida sexa só para xente. Daí, bueno, hai estrategias, non? E en todo caso, como di Manu, como penso eu, ao final, a xente que vai non por un interés, digamos, cultural, non, de coñecer toda esta diversidade, sino por divertirse, pois, oye, se conseguimos que todos os entroidos se recuperen en nas parroquias, xa non terás que ir fora a divertirte, non? Se tes un bar na tua aldea, non vas ao bar da aldea veciña, pois, eso faría que tamén descongestionase, non? Algúns destes entroidos máis masivos. E outros que se venden, e isto sí quero decirlo, tamén é certo que moitas veces se venden estes entroidos como un mero produto turístico. Entón, cando ti consumes isto como un produto turístico, entra na lógica do consumidor que pode exixir que ese produto se adapte ás miñas necesidades. Entón, nos estamos vendo con xente que vai sin coñecer a que vai e o descoñecemento fai que non respetes nin a comunidade portadora deste patrimonio, nin o lugar, nin o propio rito, non? E vémolo todos os anos, casos graves, pois, bueno, outro día me contaban que o ano pasado o oso de Sande, pois, que interactúa ca xente, que acolle, que atira, ese é o seu papel, pois veu uns que viñan nunha excursión e de machotiño, pois colleu e placou o oso. Foi a lanzarse en riba do oso e tiralo porque, a ver, porque o oso o empuxara. Estaba eu diante, sí, estaba eu diante. En casa, o sea, eu sempre poño o mesmo exemplo. A ninguén se lle ocurre ir a ver unha misa, por curiosidade, e subir ao altar cando o cura está na consagración da hostia, botarlle a man por riba, a facerse un selfie ou decir, dame unha copa, non? Ou porse no órgano a tocar ali. Pois isto é o mesmo. O sea, ti non podes facer eso. Ti non podes, se vas a ver, tens que respetar, coñecer o rito e, en todo caso, pedir permiso. E se non, quédate en casa.
Claro. Ou se non te arriscas a que te dean unha malleira e, oye, a mí pareceme estupendo, sin apología da violencia, pero pareceme estupendo porque tamén forma parte da tradición correxir aqueles que non respetan dar cera, como aquela peli, os que non entenden e non queren respetar a nosa cultura. Podemos destacalo da conversa, non, o de que dar unha malleira tamén forma parte da tradición, non? Claro, Sí. nas variantes. Sempre cando se unha malleira ritual. Claro, Sí, claro. Sí, malleira ritual e xa está. Claro, Bonito da no. malleira. Sí, no, pero é incluso como si, quero dicir, isto non é un rito, non? Pero claro, ti vas ao cine e sabes que tes que estar 1 hora e media, 2 horas, calado, en silencio e tal, quero dicir, porque sabes que hai unha serie de normas, non? Que tes que cumplir. A min eso xusto lembrábame hoxe, porque alrededor da miña casa hai varios cartéis anunciando excursións, pois vente no noso autobús, a Xinzo, Verín, Laza, tal, chegamos a tal hora, comemos en tal sitio, mánchate con non sei que, quero dicir, non é o mismo eso que quen vai, pois igual a participar da farrapada, sabe o que fai e ao que se expón, non? Pero bueno. Sí, no, eu por apuntar un pouco eso, a ver, o problema é que falta o que eu chamo sempre na xente a cultura entroideira, claro, para esos lugares que todos temos na mente da provincia de Ourense, o entroido sagrado e divide o ano en dous. Entón, eles teñen moi claro e ainda o toman moito máis en serio porque é arraigo de xeracións e xeracións. Con nós temos o problema que nós propios, ou a xente dali, ainda se perdeu esa cultura entroideira que a xente maior o lembre e a xente que o ven a ver, porque moitos dos que fomos a velo ou tal, despois co tempo, entendes como é o entroido e como tens que facer e o que non, e así. Claro, o problema é que os que nos van a ver nesta contorna, por mor de que non hai tantos entroidos na provincia e tal, tamén falta eso. Entonces eso é traballando un pouco tal, pois sí, igual menos promoción e tal, e traballar máis con pois unha especie de decálogo ou normas de comportamento, porque claro, todos sabemos como temos que comportarnos na misa ou no cine, pero claro, aquí como ser unha parte lúdica festiva, pois a xente, claro, das llaman e colle o brazo, pero, bueno, Pero pouco a vamos pouco crear esa claro, cultura. e ao longo dos anos eu creo que se vai ir creando, porque eu lembro perfectamente ano 2009, 2008, 2010 como eran recibidos os merdeiros en Vigo e como son recibidos a día de hoxe. Quero dicir, a día, despois un moito traballo, a xente sabe quen son, que fan, a rapazada, cando xa os ve pola rúa, pois pícanse entre eles, quero dicir, houve unha mudanza radical e foi tamén pois a raíz non de todo ese traballo. O traballo de didáctica que fixeron dende a merdeira, que o fixeron moi ben, de concienciar. Por eso, o que estás facendo agora é fundamental. Hai que explicarlle a xente. A xente non ten por que saber que o entroido é un ritual estructurado, que é unha cousa moi seria, ainda que poda ser divertido, pero é un asunto moi serio. Entón, hai que facer moita didáctica. Non, por desgracia, bueno, pois a veces, cando se promociona por un mero interés económico, esta didáctica non fai falta, se pon o acento no aspecto meramente lúdico e festivo, deixando fora toda a outra parte, non? E logo temos cousas, pois como lle está pasando aos pobres veciños e veciñas do Ío, que están sufrindo que o seu entroido, un entroido maravilloso, moi serio, ainda que ten unha componente musical lúdica moi potente, non? De festa, jolgorio, pero moi estruturado, se lles está indo das mans porque non poden controlar a afluencia de xente que vai pensando que aquelo é unha borrachera colectiva, pois non. Claro. Eu eso é algo que sempre me preguntan moito. Eu sempre digo, non é o mesmo, pois igual é o meu interese en divulgación, coñecer, aprender, coñecer un pouco máis o noso. Eso eu creo que é necesario, que saian libros sobre entroidos, que saian entrevistas, eso eu creo que non é o que vai a masificar os sitios, senón o que vai a masificar, pois igual é pois poñer para un entroido 5 autobuses e balde para que a xente poida beber, por exemplo, non? Quero dicir, igual eso si contribúe, ou outros comportamentos, non? Entón, eu creo que é necesario, un pouco polo que comentaba antes Manu tamén, eu creo que a divulgación que estades facendo vai dende unha perspectiva pois tamén de coñecer, de aprender, de, bueno, de que o que di Rafa, a xente non ten por que coñecer todo e creo que eso non é incompatible facelo na televisión ou facelo no Instagram, non? Penso eu, vamos.
E para rematar, bueno, hai aquí unha pregunta de Carlos Ares, que di que vende unha foto de Robert das vellas, que el quería preguntar polos colares, se son adornos engadidos na recuperación ou orixinais. Neste caso, se son orixinais, se teñen algunha simboloxía asociada. Carlos Ares, o noso Carlos Ares? Supoño que sí, supoño que... Bueno, pues un saludo para Carlos. Mira, o tema das vellas, igual que as madamitas, levaban colares de ouro, normalmente colares, fibelas e elementos que formaban parte dos enxovais tradicionais. Obviamente, eso, como pasou coas madamas en cobres, foi derivando despois en bisutería porque, primeiro polo valor, polo risco, e logo porque requería todo poñer en marcha toda a mobilidade de alianzas da familia para recaudar ese ouro que te prestaban no caso das madamas. Entón, o que nos di Fraguas tamén, recorda a xente, pero sobre todo o texto de Fraguas, é que as madamas levaban algún adorno pues, de ouro e as vellas tamén levaban algúns colares porque iban de branco, iban ben vestidas. Non falamos das vellas e as madamitas, pero son dous personaxes que van ben vestidos, son as típicas bonitas, non? Unhas de branco, outras con traxe máis digamos, negro, con sayas chales e tal, pero levaban as xollas que tiñan por casa, con un significado especial, senón de ir ben engalanadas, as xollas que tiñan por casa, incluso os madamitos podían levar o anel, algún crucifijo, a cadea do reloxo, bueno, algún elemento ornamental propio do que podías ter, aqueles que podían ter algunha xolla que sempre algunha había, non? Sí, di por aquí, sí, son o voso Carlos Ares, efectivamente, di Xoan Pinto que o punto de inflexión dos merdeiros foi ir polos colexios, efectivamente, comentan por aquí tamén que divertirse é un asunto moi serio, e nada máis, para rematar xa, quen queira informarse un pouco máis, onde poden seguirvos, onde poden informarse, redes, web, etcétera. Temos as redes sociais, temos Facebook e Instagram, bueno, Entroido Aguasanta, sin o D, nin nada, entón aí estamos de bastante caña ahora estes días e as semanas que veñen presentando todas as figuras, unha por unha coas fotos de Robert, poñendo os cartéis, temos camisetas e suadoiros tamén que xa sacamos e que mostraremos por aí. Bueno, intentaremos explicar un pouco. Tamén estamos esperando hacia o final para anunciar o da... un pouco esas normas que falábamos e tal, un pouco ese decálogo para que a xente saiba, o da comida, como apuntarse e o do percorrido, sí, un pouco que falta, pero sí, esas son as redes sociais, Instagram e Facebook. Pois estou vendo por aquí, non hai máis preguntas, entón vamos a deixalo aquí porque ao final os 40-45 minutos pois estenderonse, como xa sabía eu que iba a pasar. Nada máis, pero bueno, foi a verdade que moi interesante, unha conversa moi interesante, segue conectada moitísima xente, pero bueno, xa é hora de ir cear. E nada, darvos as grazas, Manu, Rafa, por estar aquí outra vez, parabenizar tamén por este proceso de recuperación, porque ao final, quero dicir, non sei como vedes vos, pero creo que o Entroido e en xeral é como que estamos nun momento de moitísima culturación a nivel mundial, é como que tamén ás veces semella que hai un proceso de resistencia cultural e eu creo que recuperación de entroidos como estes pois tamén contribúen a iso, parabenizarvos. E eu, como abo invasor, pois irei o domingo de Entroido polo menos este primeiro ano. Pois ali te recibiremos, a ver con que cara te recibimos, pero ti ben. Pois nada, grazas a ti, Borja, polo traballo que facedes, de dar a coñecer estas iniciativas e de divulgar todos estes aspectos tan serios da nosa cultura como é o Entroido. Nada máis, sexámolos aquí. Dime. Si podía, bueno, eso, agradecer públicamente a Rafa e a Pili que nos axudaron tanto con isto e ainda nos aturan con todas as dúbidas e cuestións que van surdindo, a Robert polas fotos e, bueno, todos os que colaboraron e nada, que a ver si sale todo ben. Está por aquí... O regreso da momada. Eso, o regreso da momada que tal... Houve que esperar décadas, pero regresa a momada.
Regresa por fin. Van dando por aquí as grazas, viva Entroido de Aguas Santas, dan por aquí que salga todo genial e disfrutad de vuestro Entroido. Este Manu é do colega vasco que fixemos o ano pasado, lembraste, en Samede, que está por aquí xa dende o ano pasado, vendo as charlas anteriores e agora tamén. E nada, darvos as grazas, deixo-vos marchar e nós continuamos un minutiño máis. Graciñas. Chao. Graciñas. Chao. Chao. Bueno, espero que vos fose moi interesante. A verdade é que eu tiña medo de que as preguntas non chegaran para completar 40 minutos e ao final, mirade, levamos unha hora e 22 conectados. A verdade é que é unha pasada poder ver cada ano como se van recuperando novos entroidos. O ano pasado estivemos aquí co de Soutomaior, este ano co entroido de Aguas Santas e ademais cun rigor e con tanta ilusión que se ve, non, na súa recuperación. Como digo, estas xornadas xa comezaron a semana pasada cos Currumiños e Mos, hoxe Entroido de Aguas Santas, e mañá, a mesma hora, ás 8:30, teremos connosco a Noa Sobrino do Entroido de Laza, que vai a falar un poquinho pois, sobre Entroido, muller e tradición. Esta é a temática que temos para mañá. Nada máis, para quen entrara tarde, esta conversa quedará subida dende xa no YouTube e mañá pola mañá en formato podcast no iVoox e no Spotify. Deixámola aquí. Moitísimas grazas a toda a xente que está no chat, que vexo que estades por aí comentando. E nada, seguimos coas xornadas. Mil grazas e moi boa noite. Chao.